Chacho, alumnos de segundo de bacharelato, imos falar un pouco sobre cines, cine en galego. Por que crees que as películas galegas teñen menos fama? Esther, podes comenzar ti? A nivel galego, porque obviamente o número de películas rodadas en galego é moitísimo inferior ao número de películas rodadas en outros idiomas. Por esa razón, hai menos variedade. A algunhas persoas, o mellor, non hai películas do tipo que lle gusten en galego, ou hai moi poucas. E ti, Chacho, que opinas? Pois, a nivel mundial, o sea, o cine en inglés, Bollywood ou xaponés en calquer idioma, se ten moita máis expansión que o galego, porque o galego false comparado a todo o territorio onde se fala calquer outro idioma, é moito máis reducida, non ten tanta difusión. Ajá. Coñecedes algún artista que teña orixe galega? Roberto Vilar. Por exemplo, Robert Bodeg, que é un monologista. Ben, por que coñeces? Por algunha serie, algunha película? Por o anuncio de Estrella Galicia. É porque é monologista. Roberto Vilar, porque é de toda a vida. Vale. Que opinas sobre as dobraxes en galego? Ti, Esther, podes comenzar? A verdade é que opino o mesmo que as dobraxes en español. O que pasa é que hai moitísimos menos dobraxes en galego que en español. Entón, é máis común ver películas en español. Prefires ver as películas en versión original ou dobradas? Versión original. E ti, Chacho? Tamén en versión original. O dobraxe galego, en xeral, o dobraxe non me gusta moito polos cambios que fan en xogos de palabras e cousas que despois non recuerdo. Hai moitas veces que se nota un montón. Xa. Agora mesmo, saberías dicir unhas cinco películas galegas sen ser dobradas? O Bosque Animado conta. Sí. Sí. O Bosque Animado, A Praia dos Afogados, O Lápiz do Carpinteiro, Sempre Xonxa, A Esmorga. Vale. Pois, lembras algún debuxo animado en galego que marcas a tua infancia? Sí, xa. Detective Conan, Doraemon. Eu via todo sempre sobre Dragon Ball. As de sempre. Adoitas ver as canles galegas TVG e TVG2? Non vexo a tele. Normalmente non vexo moito a tele, pero cando a vexo, sí que vexo algunha vez TVG, sobre todo a TVG normal, non a TVG2. Vale. No caso de coñecer o programa de humor Land Rover, que te parece? Sí que o coñezo, sempre me gustou moito. Eu coñezo, vino unha vez. Non está mal. Vale, pois grazas.